Señores convidados, o pano do futuro foi rasgado por unha man poderosa. Quixo alguén, aquel que paira sobre as nosas incertezas, que a morada de Edipo na Terra fose un cerco casual, unha trama de agonías coincidente na súa curvatura co edificio das vosas esperanzas. Vós, señores convidados, ignorábades que a vosa plenitude concitaba a miña demolición. Vos non sodes culpáveis. Quen manda sobre as nosas esperanzas decretou que xera tempo para min de render contas pola antiga, casual prosperidade. E veloz sobre os campos outrora feraces sementou a peste, envilecendo con ese acto de xustiza a exaltación que me fixera rei. Agora Tebas e grito angustiado, multitude de nais vagabundas. Amagallo de vermes estoupados sobre a cinza das fogueiras. Ninguén entre nós descoñece o drama. O clamor que nos chega das rúas é inequívoco. O pobo embravecido, armado de desesperanza, as altas torres onde nos fortificamos. Nos, a grandeza de Tebas. Mas non temades polas vosas vidas, meus señores convidados. O pobo se exixe castigo para min, o seu herói, o asasino de Laio. Non podemos ser fillos dunha lenda e converternos en lenda sen pagar a desmesura. Eu acato a vontade popular. Poño nas vosas mans o meu tributo á coroa de Tebas, un cacho de ouro que podedes adorar ou amoedar segundo as vosas prioridades. Poño a coroa nas mans de Creonte, o primeiro na miña sucesión, antes de converterme no viaxeiro do comezo, aquel home abismado que fixerades un día rei de Tebas. Porque así o tiña disposto Deus que paira sobre as nosas incertezas. Deixo vos a coroa, símbolo de poder, na confianza de que a peste amainará cando eu a esfinxe teña desaparecido. Pois eu agora son a esfinxe e a vosa peste nace da miña supuración.